Os cadetes da SD seguen invictos e salvan a imaxe do resto dos equipos do Chantada, xa que perderon todos. Os máis novos son os que están dando as maiores alegrías. A pasada xornada enfrontáronse no Sangoñedo ao Ponte B e acadaron unha gran vitoria por un contundente 4-1. Pois a verdade é que outro día posiblemente completáramos o mellor partido da tempada. Enfrentábamos a un rival moi complicado que era o Ponte Ourense B, pero bueno, seguimos moi metidos ao encontro desde o principio, adiantámonos xa no minuto 10 con un tanto de Roberto e a pesar de dominar o primeiro tempo, pois ao descanso fomos con ese 1-0. Na segunda metade pois tivemos un arranque moi bo e no minuto 60 xa o marcador reflexaba un 4-0 con outro tanto de Roberto, un de Chulín e un de Mirás. A partir de aquí sí que creo que baixamos algo o ritmo, a pesar de que anulónos outro gol a Roberto, tuvemos outra ocasión, a falta de 10 minutos se le recurtaron distancias, pero bueno, ainda que intentaron apretar un pouquiño, o marcador non correu perigo. Parece que esta fase lles está sentando ben os de Juan e atópanse cómodos entre os seus rivais. A verdade é que o inicio de fase con 9 de 9 puntos pois é inmellorable a nivel clasificatorio. O objetivo era chegar co máximo de puntos posibles a Nadal porque agora temos 3 semaniñas para traballar todos xuntos e intentar mellorar aspectos que debemos facer, pero bueno, a verdade é que nesta primeira parte da tempada, por así chamala antes de Navidade, creo que o equipo evolucionou moito ben. Eso pois só ten unha explicación que a asistencia de examentos e o traballo diario dos xogadores. Agora chega o parón de Nadal e o equipo aproveitará para descansar, pero tamén para seguir traballando. Juan espera que este parón axude a preparar ben a recta final da Liga. Eu creo que o parón que nos pode vir ben porque entre exámenes, como comentaba, pois no último mes e pico algunha lesión, pois non podíamos adestrar con unha cantidade moi numerosa, co cal agora esperemos que a xente que estaba algo tocada acabe de recuperarse e poder adestrar todos xuntos ou non haber clase, e espero que nos sirva para prepararnos para a segunda parte da tempada.